Había ganas de percebe e notouse na demanda. Neste inicio de campaña en Aguiño, os compradores puxaron alto, superando o prezo medio os 60 euros. O precio medio da primeira semana, os primeiros 2 días, foi de 60 e pico de euros. Chegou a 140 máis caro e sobre 20 máis barato. Pero foi unha media moi boa, prácticamente como de Navidades. A seguinte semana foi un pouco menos, foi un pouco mellor de mar, bueno, o de sempre, non? Un pouco máis de... hai menos demanda porque hai máis hai menos cantidade de percebe no mercado, e entonces aí foi onde pois o percebe un pouco máis, pero con todo sacou unha media de 40 e pico, 50 euros, o cal pois estamos contentos. Os mariscadores están a traballar na zona comprendida entre Punta Couso e Río Sieira, onde adoitan iniciar a campaña de verán, reservando a zona norte para máis adiante. Alí constataron a presenza de recurso de calidade, aínda que non de gran tamaño. Abrimos un poquinho ca duda de que parecía que había pouco percebe, realmente pois temos percebe, o que pasa que percebe moito e pequeno, e despois o outro que temos salta un percebe de moi boa calidade. Entonces pois estamos aí intentando barajar de coller menos días, tamén estamos pensando cun ollo tamén ao que é a festa do percebe en sí, que é este 28 de xullo, e bueno, en principio contentos porque os precios foron bastante bons dentro do que cabe, e a demanda é boa. Tras este gran arranque, agardan que os prezos se manteñan, posto que nos meses de xullo e agosto a demanda adoita aumentar, especialmente por parte do sector da hostalería e restauración.